Bienvenido, ¿cómo estás? Yo bien, ¿cómo estás? É a productividade das empresas e os empresarios deben asumirla como un investimento máis que como un custo. E non polo feito de que as relacións laborais e os recursos humanos forma parte dese compromiso o continuo proceso de mellora e de adaptación, en particular aos máis de 11.000 que logo de superaren as probas de acceso se incorporan por primeira vez aos campus.